Unha pedra chantada no Atlántico e un espazo mariño que abrangue todos os océanos. Nos, que tocamos bastante fora do país, cantamos algunhas cancións en castelán e outras moitas en galego, e as que se cantan en galego son as que máis canta o público de fora da Galiza, ¿no? E é moi emocionante, ademais, poder ver a xente que non é galego falante cantando en galego, ¿no? Lonxe de aquí, a verdade que pon os pelos de punta. Se nos censuran, as rúas falarán. Non nos poden silenciar. Como é? Linguas de Ibex, yerguas lliuras, hizkuntzas katuak, lenguas libres.